O proxecto de digitalización do rexistro vitivinícola da denominación de orixe Ribeiro conta coa axuda da Deputación. A institución provincial considera que esta iniciativa resulta estratégica para o desenvolvemento da actividade nesta histórica zona. Gracias á colaboración, o Consello Regulador pode obter información actualizada das máis de 7.000 parcelas que conforman a denominación. Nun encontro mantido entre o presidente da Deputación e os representantes do Consello Regulador, abordáronse as accións de promoción realizadas ata o de agora e de xeito cooperativo, valoradas moi positivamente polas dúas partes. A Deputación non só aposta por esta denominación, senón tamén polo resto das existentes na provincia, tendo en conta que o sector do viño é unha área estratégica para este territorio. A institución colabora frecuentemente en axudas para a promoción dos viños, especialmente en mercados internacionais e noutras actividades de difusión e de organización dos viñedos. No actual mandato, a Deputación colaborou con axudas por valor de máis de 200.000 euros na promoción do sector do viño.